Un total de 40 embarcacións tomaron parte esta pasada fin de semana na 36 edición da regata Mar de Fisterra, trofeo Pitusa Sabín, que organiza o Real Club Náutico de Portosín en colaboración coa Federación Galega de Vela. A alta participación na proba responde tamén á importancia da cita, o ser puntuable para o trofeo Presidente Xunta de Galicia, para a Copa de Galicia de Clubs e tamén clasificatoria galega para o próximo Campeonato de España de Cruceiros, o circuito de alto nivel. A vitoria final na división dos ORC de 0-3 foi para o Mirfac, a priori un dos favoritos. O barco patroneado por Diego López, pertencente á Armada Española, foi tamén o vencedor da xeral. Por detrás del, nesta división, quedaron o Urbapaz, de Fran Edreira, e o Embora, de Antonio Bustos. En canto á clasificación dos ORC 4-5, a vitoria foi para o Jus Espoco, de Magdalena Cernic. A segunda praza foi para o Marina Meira, de Vicente Cid, e en terceira posición quedou o Golafre II, de Benito Calvo. Na clase Open, o triunfo foi para o Escora, de Miguel Reboreda, segundo foi o Montarat, de José Carlos Costa, e terceiro o Totem, de Felipe Calle. A entrega de premios, como é habitual, desenvolveuse nas instalacións do Club Sonense, coa presenza das distintas autoridades, entre as que se atopaban o propio presidente da entidade, Jorge Arán, o edil de Deportes, Carlos Lorenzo, ou o xerente da Fundación Deporte Galego, Iván Carabel. Tampouco faltaron os principais patrocinadores da regata, o matrimonio formado por Pitusa Sabín e Jacinto Hernández, que co seu apoio fan posible que a proba poida disputarse.